son Lara Rozados e son autora, xunto con Charo López e Isaac Lourido, deste volume, Begoña Camaño, unha das nosas, un proxecto de A Través Editora, precisamente para recuperar a esa Begoña Camaño que é unha das nosas, que non é cooptable polo poder, que non encaixa dentro do xustillo das institucións, en que mellor queren meter a unha figura idónea para as letras galegas, a Begoña rebelde, a Begoña máis insumisa, a Begoña sindicalista, a Begoña independentista, a Begoña reintegracionista e a Begoña feminista. É un libro que escribimos así a varias mans para cometer Charo López, por exemplo, a parte máis biográfica, o seu activismo, o seu traballo como xornalista, e eu, ao mellor, a parte máis literaria, centrame moito na súa narrativa como programa político tamén, como unha narrativa cunha vontade explícita, un obxectivo de facer tecer, xogamos co tecido de texto, unha narrativa galega feminista. A próxima presentación que teremos será este sábado 13 de xuño na Fundación Artabria de Ferrol, e teremos algunhas máis ao longo do verán e ao longo do ano, que o Día das Letras Galegas non acaba en maio, e seguiremos recordando a Begoña Camaño, unha das nosas, todo o tempo que podamos.